Que a situación económica do Concello de Narón era preocupante ou é preocupante, eu creo que xa o Bloque Nacionalista Galego se fixo eco en varias ocasións, non? Que isto se confirma coa presentación da proposta de orzamentos para o 2011 por parte do Grupo de Goberno, que ven a darnos a razón, pois tamén confirma de alguma maneira o que nós viñamos dicindo. Pero esta situación preocupante, ten unhos responsables que teñen nombres e apelidos, que son Terra Galega e o Partido Popular. Eles foron os que durante todo este mandato estuveron con unha total falta de xestión política, con unha total falta de xestión económica, os que nos levaron a esta situación tan difícil económicamente. Foron, ademais, os que conseguiron que a tesorería disminuíra a cuarta parte da que tiñamos cando se iniciaba o mandato, este último mandato. Eles foron os que se gastaron neste ano presente, se aprobaron un presuposto que dedicaba 2 millóns de euros á promoción e publicidade. A promoción e publicidade do señor Xosé Manuel Blanco e máis de Ángeles Díaz. O PP e Terra Galega son responsables de que hoxe os veciños e as veciñas de Narón vexamos as arcas municipais nesta situación económica tan difícil. Ben, o Bloque Nacionalista Galego fixe unha oferta ao Grupo de Goberno para tratar de superar esta situación económica entre todos, e que aí o Bloque Nacionalista Galego estaba disposto a estar. A día de hoxe non recibimos aínda contestación e, por outro lado, o único que recibimos foi unha documentación referida aos orzamentos que, ademais, non contemplan ou non conteñen as bases de execución. Por lo tanto, falta totalmente a filosofía do porqué estes números, de porqué estas cantidades e de porqué isto se quere facer así. En todo caso, o Bloque Nacionalista Galego, á vista desta documentación que nos entrega, temos que decir que son unos orzamentos faltos totalmente de rigor. Faltos de rigor xa no aspecto dos ingresos, posto que creemos que están maquilladas, da mesma maneira que se fixeron no anterior presuposto, no que está agora actualmente en vigor, creemos que tamén se maquillan diversas partidas. E así non entendemos únicamente que se vai a producir unha suba nos impostos que en principio non está prevista, ese incremento no IBI de casi medio millón de euros, un incremento no IAE de casi 400.000 euros, un incremento no imposto á construcción cando creemos que precisamente estamos en outra situación, desgraciadamente, e tamén un importante incremento nas multas de tráfico. Son estas as partidas que creemos que están maquilladas ao alza para poder soportar uns gastos que tamén creemos que se deben de retocar. Na partida de ingresos tamén queremos facer referencia a outros apartados canto menos curiosos. Un é tamén que aparece unha aportación tanto da Xunta de Galicia como do Estado para temas de dependencia, que a falta das bases de execución son partidas que non se sustentan con ningún tipo de acordo que nos faga presumir que iso se vai a realizar realmente. Ben, puderan ser declaracións de intencións e, por tanto, que detrás deso non hai nada, ningún compromiso real e certo. E, por outro lado, tamén nos sorprende que fai moi pouquiño se anunciaba que Cosma moi probablemente no ano 2011 podía ter pérdidas. Iso era así, esa era a amenaza que nos poñían en riba da mesa, incluso a hora de aprobar as tasas, o feito de que se non había un incremento nas tasas, Cosma podía ter pérdidas, pero sorprendentemente vemos nos presupostos como, sin embargo, Cosma vai a ter dividendos positivos para entregarlle ao Concello de Narón, unha cousa que é totalmente contradictoria unha con a outra. Por lo tanto, volvo a repetir, unhos ingresos que non son reales, que nos parecen maquillados e inflados e que, por lo tanto, non son asumibles polo Bloque Nacionalista Galego. En
todo caso, gustaríame tamén facer unha pequena anotación. Todas as administracións, nomeadamente a Xunta e o Goberno Central, disminúen as súas aportacións e só a Deputación da Coruña ve incrementada a súa aportación aos ingresos do Concello de Narón. No apartado dos gastos, para nós un presuposto é importantísimo o equilibrio entre o ingreso e o gasto. No apartado dos gastos, pois vemos con preocupación, e aí tamén eu engancho isto con a situación económica do Concello de Narón, vemos que a parte que máis medra non é cultura, non é deportes, non é benestar social, sino que todas estas vemos como disminúen. A partida que máis aumenta é a destinada a pagar intereses e amortización da deuda do Concello, que se incrementa con respecto ao ano pasado nun 30%, pasando a ser, digamos, a área ou a partida que máis dinheiro consume deste presuposto, non? Mais, incluso, que a inversión, moito máis. Ben, vemos tamén, en este apartado de gastos, tamén certo maquillaxe, non? Por exemplo, nos sorprende, a menos que o Concello de Narón teña pensado deixar de recoller o lixo en algunha zona do Concello, nos sorprende unha baixada importantísima de máis de 2 millóns, que era o presuposto do ano pasado, pasamos a pouco máis de 1.700.000 euros, é dicir, que hai unha baixada moi importante na recollida de lixo, que nosotros creemos que obedece a ese maquillaxe nas contas do Concello, a menos que se nos indique en que zonas do Concello se van a deixar de recoller o lixo. Promoción de emprego, prodúcese unha importante rebaixa tamén económica con respecto ao ano pasado, non? E, por outro lado, tamén outro aspecto que o Bloque Nacionalista Galego sempre ven tamén criticando, porque creemos que se utiliza dunha maneira caciquil, clientelar por parte do grupo de goberno, que é o reparto das subvencións. Hai que decir que destas subvencións, algo máis de 1 millón de euros van a ser a través de convenios, é dicir, subvencións nominativas ou subvencións a dedo, sin ningún tipo de explicación e de criterio. E, por outro lado, só 100.000 euros, é dicir, a 10ª parte vai a ser dedicada tamén a subvencións, pero en concurrencia competitiva, onde podrán acceder todo tipo de entidades e asociacións en concurrencia competitiva e en igualdade de condicións. Nos parece un escándalo que 1 millón de euros se repartan a dedo e que só 100.000 euros se repartan dunha maneira democrática e de concurrencia competitiva. Por lo tanto, estes son, á vista dos datos que temos destos documentación que nos entregaron os orzamentos, xa digo, estamos pendentes das bases de execución, que para nós recollen o que debería ser a teoría e a filosofía do que van a ser os presupostos para o ano que ven, pero en principio decir que para nosotros non reúnen as condicións necesarias para aceptalos, que por suposto estamos dispostos a falar todo o que sea necesario, e tamén rematar dicindo que a situación económica, o que reflexan tamén, é unha situación económica difícil e que, volvo a repetir, ten un responsable, son o Partido Popular e Terra Galega. Nada máis, moitas gracias.